Pásame a segunda, por favor. Nada, pues comentaros un pouco por riba que a enfermedade renal crónica supón a pérdida progresiva das funcións do riñón, é dicir, supón a pérdida progresiva e incluso irreversible das nefronas, vale? Entonces isto que vai facer é que se afecte unha serie de funcións e teñamos os problemas da enfermedade renal crónica. A mí chamou a atención un dato, que decía esa prevalencia. Outro dato que me chamou a atención é que afecta a un de cada 7 adultos en España. É un dato impresionante, é dicir, un dato para ter en conta a alta prevalencia que temos e a importancia que desde farmacia comunitaria, desde a atención primaria, teñamos unha coordinación entre todos os profesionales sanitarios. As funcións do riñón, sobre todo, vou a destacar tres. Unha que é a eliminación de produtos de desecho, por exemplo, urea, creatinina, a regulación do equilibrio, é dicir, no noso corpo é sempre un equilibrio ácido básico, onde hai ións, fósforo, calcio, que deste equilibrio supónse o estado de bienestar. E aparte intervén na síntesis de moitas moléculas, por exemplo, vitamina D, etc. Entón, estas son as funcións. Cando estas funcións fallan, temos o problema da enfermedade renal. Por exemplo, se elimina urea, pero xa se elimina menos urea porque a enfermedade renal, pode aparecer náuseas, anorexia, picor na piel, a acumulación dos cristais de urea na piel pode dar prurito, picor. Cando o equilibrio de electrolitos, calcio, se desfai, entón o que hai é unha retención de sodio, de agua, isto o que fai aumentar a presión arterial. E é moi curioso porque veremos que unha das causas da enfermedade renal crónica é a hipertensión. E, a súa vez, a enfermedade renal crónica pode provocar tamén hipertensión. Despois, cando aumentan os niveles de fósforo e calcio, pode haber debilidade muscular, arritmias, etc. E despois, se hai problemas con a enfermedade renal, o déficit de calcio e de vitamina D está aí, entón favorecese a presencia de fracturas, é dicir, hai menos calcio en sangre, collese calcio dos huesos, que os huesos serán máis porosos e pode aparecer maior probabilidade de fracturas. Todo isto é pérdida de calidad de vida. Seguimos a seguinte. As causas. Hai unhas causas que son evitables e outras que non. A idade, evidentemente, non é evitable. Cumplimos anos que iramos ou non. Pero ter un bon control de hipertensión arterial e diabetes son as causas principais, sí que podemos facelo. Depois podes contar a axuda de farmacia comunitaria, que axuda a nosa. Enfermedades autoinmunes, artritis reumatoide, lupus, poden favorecer a aparición de enfermedade renal crónica a medicamentos. Aí temos que ter moitísimo cuidado. Os aines poden ser xénesis de enfermedade renal crónica e incluso tóxico, tabaco. Veremos que despois que temos un servicio de adquisición tabáquica na farmacia precisamente para axudar a xente que deixe de fumar. Infeccións do ril, a presencia de pedras no ril, que a litíase renal tamén pode ser causante de enfermedade renal crónica. O ril, falando dunha maneira coloquial, é como un gran colador, é dicir, hai a función de depuración, ten casi 1 millón de nefronas, que son as que realizan a filtración, e son como este colador. Mirade, cando o colador está ben, está perfecto, chega a sangre, filtrase, sale a orina, e tamén en moléculas de pequeno peso molecular, urea, creatina, que están na orina. Co tempo, cos anos, coa progresión da enfermedade renal crónica, a presencia de urea e de sangre, de urea e de creatinina na orina é menor, e ademais, se iso progresa moito máis, este tamiz pode ter huecos, e o que vedes aquí, que son unha especie de garbazos que quedaron no colador, poden romperse, haber huecos, e pasar proteínas que nunca deben estar na orina, poden estar. Iso que se chama preproteinuria. E cando é albúmina, sería albuminuria. Entonces, o diagnóstico pode ser por dous casos ou a vez polos dous. Hai máis maneiras de facer un diagnóstico, por exemplo, pode pasar que a velocidade de filtrado glomerular, é dicir, a cantidad de mililitros que se filtran polo riñón nun minuto vaya disminuindo. E iso vese por unha analítica de sangre ou por a recollida de orina de 24 horas. A presencia de albúmina, comenteivos, a albúmina non é un produto que debe estar na orina, pero pode aparecer. Entonces, comentarvos, sabedes que hai varios estadios de enfermedade renal, 5. Os 3 primeiros non dan síntomas normalmente, entón é moi importante acudir a revisións periódicas anuais co médico, porque isto vai a facilitar a detección destes pacientes, sobre todo cando un paciente que ten hipertensión e que ten diabetes. Pasamos ao seguinte.
Eu sempre me preguntei, antes de facer farmacia, que facía un fármaco no noso organismo, porque así nos podemos saber que pasa cando temos un problema de riñón. Nos cando, de ril, cando para saber o que pasa que lle pasa a un medicamento no noso organismo, é un proceso que se chama farmacocinética, que é como se move o medicamento no noso corpo. Son as siglas LADME de liberación, absorción, distribución, metabolización e excreción do medicamento. Tédelo aquí neste gráfico. A liberación é, imaginemos, o caso dun medicamento oral, unha cápsula ou un comprimido. De glútelo, pasa por esófago ao aparato digestivo, ao estómago, libérase, desfaise, disgrégase, e ese sería o primeiro proceso, a liberación do fármaco. Despois, absórbese. A absorción é o paso do medicamento ao sangue, vale? O terceiro paso, temos o medicamento no sangue, tense que distribuir aos órganos onde é necesario, onde ten que realizar a función. Esa é a distribución, o paso do medicamento da sangue aos órganos. Chega un momento que o medicamento realiza a súa función e hai que eliminalo. Como se elimina? Sobre todo, o órgano que o elimine é o fígado. Ese é o proceso de metabolización, é unha sustancia extraña que hai que eliminar, vale? Que hai que metabolizar para axudar a eliminalo. E o órgano que, sobre todo, fai a eliminación é o río. Entonces, vedes que temos aquí, pois eso, liberación, absorción, distribución, metabolización e excreción como proceso final. Acordadvos cando pasamos a seguinte en ISB, que nos daban, cando facíamos nos eixos das X e das Y as gráficas. Vedes aquí que temos un paciente, un voluntario a que lle damos un medicamento e imos O vendo. siguiente, Alfredo, creo. Aí está. Damoslle un medicamento, vale? E vimos vendo cada hora, vamos a cantidad de sangre de medicamento que ten en sangre. Evidentemente, a 0 horas, cando está tomando, non hai nada en sangre, a concentración é 0. A hora xa é 1. As 2 horas é 3. As 3 horas xa aumenta bastante, xa son 6. E sobre todo, o pico máximo ten as 4 horas que son 8 microgramos por mililitro. Este é un exemplo inventado por mí, vale? Un pouco para que vos faguedes que lle pasa ao medicamento, como se observa o medicamento en sangre. Pasamos estes datos, se os pasamos na seguinte diapositiva a unha gráfica XY, vemos que a esquerda, no eixo das X, está a concentración do fármaco, e na dereita, o tempo. E vemos como vai cambiando a concentración do fármaco en función do tempo. Vedes que ás 2 horas a concentración é de 3, ás 4 e a máxima concentración que é de 8. Neste proceso, aquí está, sobre todo, o proceso de absorción, é dicir, o paso do medicamento ao aparato digestivo ao sangue. Cando chega ao máximo, o medicamento hai que metabolizarlo e eliminalo. De 8 para baixo está a eliminación. Hasta que chega un momento que ás 8 horas prácticamente o medicamento xa non está en sangre. Pero decimos, bueno, a partir de que a concentración pasamos ao seguinte. Temos efecto farmacolóxico no corpo, a partir de concentración temos o máximo efecto e a partir de que concentración temos efectos tóxicos moi importante no caso de enfermedade renal crónica e de outros pacientes. Eu inventeime esta gráfica, pero como vedes aquí, a máxima concentración obtense ás 5 horas, pero resulta que xa ás 2 horas xa temos concentración suficiente, ás 2 horas e media, para ter un efecto farmacolóxico. Vale? Non, imos subindo, aquí neste caso as 5 horas e o máximo, e despois empeza a eliminación do fármaco. De tal xeito que as 8 horas prácticamente xa non hai. Este medicamento habría que tomarlo máis ou menos cada 8 horas para ter concentración en sangre, para ter un efecto analxésico ou que queirades. Que pasa se hai algún medicamento que, por exemplo, dades un laxante, tomades un laxante sin que o médico saiba? Pues este proceso de absorción disminúese, porque está menos tempo o medicamento en sangre e entón temos unha gráfica máis plana. Vale? Que pasa se o paciente ten enfermedade renal crónica e o seu proceso de eliminación do fármaco, se o seu filtrado glomerular é menor de 60? Que pasa? Que cando se está eliminando, elimínase moito máis lentamente e se tomas a seguinte dosis ás 8 horas, aumenta máis a concentración. As 8 horas seguinte, moito máis, até que chega un momento que pode haber unha concentración tóxica, que pode dañar os riles. Por iso é moi importante que na enfermedade renal crónica se faga o que se denomina axuste de dosis, que conocedes todos moi ben, que consiste en ou dar menos dosis ou incrementar o intervalo entre toma e toma. Vale? Por exemplo, isto faixe moitísimo en atención primaria co sintrón. O sintrón ten un marxen terapéutico moi corto e hai que axustar para que non por debaixo nem por encima da dosis deseada. Seguimos entonces. Estos son exemplos para que vexades a importancia de
tomar o medicamento nas dosis pautadas dependendo da saúde renal que teña o paciente. Por exemplo, ibuprofeno, temos dosis de 600 miligramos, estas son dosis de prescripción, o sea, con receta médica, vale? Ibuprofeno 600 miligramos cada 6 ou 8 horas. Se o filtrado glomerular é normal, daríase a dosis plena, pero se o filtrado glomerular está baixando, está entre 50 e 10, vedes que hai que dar o 75 ou o 50% da dosis. Non podemos tomar o 100% porque que faremos é elimínase moi poquinho o medicamento, cando está eliminando, volvemos a dar outra dose, volve a subir e podemos chegar a ter un problema co riñón. Igual pasa con naproxeno, se pasamos a seguinte, e tamén con outro medicamento moi habitual, o paracetamol, o mismo. Se temos un filtrado glomerular normal, entre 100 e 120, daremos entre medio gramo e 1 gramo, depende do que o médico vexa, cada 6 ou 8 horas. Pero cando o filtrado glomerular vai disminuindo, hai que ir disminuindo a dosis. Vale, vedes aquí que disminuye a dosis e incluso, cando a dosis de 500, por exemplo, aumentase o tempo entre toma e toma. Seguimos entonces. Isto danos unha idea da importancia de facer unha pauta de medicamentos máis baixa en enfermedade renal e máis separada no tempo. Vale? Automedicación é un dos grandes problemas que temos en pacientes con enfermedade renal crónica e en pacientes en xeral. Tanto son medicacións o típico medicamento que está no botiquín, deronme un ibuprofeno fai 6 meses, o ibuprofeno do abuelo, o ibuprofeno meu, de outra persona vou a tomalo. Ou incluso en produtos de automedicación sin receta. Que pasa? Aquí temos un exemplo moi claro. O ibuprofeno a 600 e o paracetamol 1 gramo frente ao ibuprofeno a 400 e o paracetamol 650. Sabedes que fai non pouco se falou desto. As dosis máis altas de ibuprofeno están dosis en receta médica e as máis baixas son sin prescripción médica. Por qué? Porque simplemente veuse que na maior parte dos procesos con un dolor leve ou moderado, con 650 de paracetamol ou con 400 de ibuprofeno é máis que suficiente. E máis, con menos dosis, tes menos efectos secundarios. Se o ibuprofeno, podes ter problemas de cardiovasculares, podes ter problemas de estómago, ou se o de paracetamol, podes ter problemas co fígado. Neste caso, aplicamos a regla menos e máis. Menos dosis, menos tempo e maior saúde para o riñón. A min chamou a atención porque o 23% dos pacientes neste momento automedícanse. É unha taxa altísima. Temos a gran esperanza porque no ano pasado era incluso máis, era o 34%. Pero o máis preocupante é que os xóvenes, un 57% dos xóvenes menores de 38 anos tenden a automedicarse. E precisamente aquí hubo un proxecto moi bonito de SEFAC, de Conóceme, que fixemos o ano pasado, que foi ir por os institutos da comarca de Galicia, explicando que era a xente xoven, aos alumnos do instituto, explicándolles a importancia de saber o que é un medicamento, que é unha dosis óptima, non facer automedicación e algo moi importante, fuxir dos denominados influencers, que o que fan moitas veces é provocar problemas de saúde moi grandes. Por exemplo, hasta fai pouco, esta influencer que falaba de usar toallitas con antibiótico para ir á farmacia e pedirlo sin receta, non? Entonces, é moi importante a automedicación. Non nos automediquemos, sigamos sempre as dosis establecidas polo médico, comentemos ao farmacéutico de comunitario, é dicir, vou a pedir un ibuprofeno de 400, expliquemos, teño isto, as patologías que temos, para que nos poda aconsellar o produto máis adecuado. Comentaros incluso que, por exemplo, en España é un caso especial. O 80% do ibuprofeno que se dispensa é de 600 miligramos, e no resto de Europa é do 15%. O sea que algo raro estamos facendo mal nos, porque no resto de Europa non van por ese camiño. E despois comentarvos o tema da triple WOMI. Non sei, vos sonavos o que é a triple WOMI? Algún de vos oichedes falar dele? Non vos sona, non? Mira, WOMI fai referencia a golpe. É como 3 golpes que recibe o RIL se toma unha medicación sin estar controlada polo médico. Mirad, o médico pode desbordar un diurético para baixar a tensión arterial. Pode dar un antihipertensivo tamén para baixar a tensión arterial. Son denominadas IECAS ou ARA2. E nese caso, o médico controla perfectamente esos dos produtos.
Bueno, cando asocias a estos dos antihipertensivos, asocias un terceiro, que é un AINE, que sobre todo a dosis altas, pode aparecer o que se denomina triple bombing, o triple golpe no riñón, que pode chegar a dar unha insuficiencia renal aguda, que necesitaría do tratamento médico. Entón é moi importante que, por exemplo, se o médico vos está dando dos antihipertensivos e vos dunha maneira, sin que sepa médico, usades un AINE, tede moito cuidado porque podes chegar a ese tipo de problemas. Vale? Tamén me gustaría falar, estuvo falando de que comentedes ao médico na farmacia comunitaria das dosis do que estades tomando, das patoloxías que tedes, pero tamén da figura do cuidador, esa persona que a veces vos acompaña ou vos sustituye na visita á farmacia, que é a figura dunha persona que moitas veces con moito cariño a veces, con moito amor, pero a veces con poucos conhecimentos, necesita moito apoio por parte da farmacia comunitaria. Tamén é unha figura dunha persona que sí queremos que sepa que pode vir á farmacia e podemos axudalo, tanto na dosis, no uso de medicamentos, como no cambio de pañales, no uso de pañales, na higiene, que teña aí un lugar. Seguimos. Falamos de automedicación, vale? De non usar medicamentos sin ser prescritos polo médico, ou non usar medicamentos de botiquín, ou incluso medicamento de ibuprofeno 400 ou un paracetamol 650 que non necesitan receta, que lle digades todo ao médico, ao farmacéutico, para que ele vos poda dar o produto máis aceitado. Mira, plantas medicinais. As plantas medicinais poden alterar os procesos que comentábamos antes, de liberación, de absorción, de distribución, de distribución e de eliminación de medicamentos. E poden potenciar os efectos dos medicamentos que están tomando o paciente nese momento ou minimizalos. Depende de que en cada caso. Por iso é moi importante ter moito cuidado cas plantas medicinais. Vale? Por exemplo, como vos comentaba antes, tedes un medicamento que estades absorbendo, usades un laxante, por exemplo, aloe vera, por exemplo, cáscara sagrada, o tempo do medicamento no aparato digestivo vai a disminuir, a absorción vai a ser menor, entón ides a ter un menor efecto farmacolóxico. Vale? Tedeo en conta. Despois hai plantas medicinais que poden alterar o metabolismo, por exemplo. O famoso hipérico erva de San Juan, que se utiliza moito en estados depresivos, de tristeza, melancolía, é o que se denomina un inductor enzimático. É dicir, o que fai é que o fígado actúe máis rapidamente, que metabolice máis. Entón pode disminuir o efecto de moitos fármacos, por exemplo, anticonceptivos, anticoagulantes, co problema que pode haber. E despois o ginkgo biloba, son novos o ginkgo biloba que se utiliza moitas veces en pacientes con problemas circulatorios, de memoria, a nivel cerebral. Bueno, pues o ginkgo pode aumentar o efecto dun anticoagulante. Por iso, ten que ser moi importante que cando vayades a usar este tipo de medicacións, comentedes na farmacia o que estades usando, e incluso no vosso especialista. Cando vayades, decille, estou tomando isto e isto, para que ele vos diga se pode haber alguna interacción ou non. Incluso cada vez que haya un cambio de medicación, comentadese, por favor, o tipo de medicación que estás usando, porque pode ser que anteriormente non hai interaccións con plantas medicinais, pero sí agora con a medicación que vos quere poñer o paciente, o médico, perdón. Hasta o 2007 a nivel europeo había un pouco de mare magnum, non había unha regulación deste tipo de medicamentos de plantas medicinais, entonces, claro, podías acudir a herbolarios, compra de plantas medicinais en mercadillos, plantas que poden estar contaminadas con outras plantas, que poden estar contaminadas con hongos, con fungos, con bacterias. Entonces, no 2007, a Unión Europea saca un novo registro que son medicamentos tradicionales a base de plantas, que é imprescindible para estes medicamentos poder sacarse ao mercado, que sigan uns estándares moi estrictos de calidade, eficacia, seguridade e a forma de prepararse, cando se preparan, cando se fabrican, non? A ventaxa destes medicamentos de uso de medicamentos tradicionales a base de plantas é que son medicamentos sin recetas, pero que necesitan a supervisión do farmacéutico. Isto vai ser un aporte de seguridade a vos a hora de adquirir este tipo de medicamentos. Comentarvos, repetirvos, o uso de plantas medicinais en pacientes con enfermedade renal crónica debe ser consultado co médico ca farmacia, non usalos sin antes consultar co médico. Pasamos. Oye, perdonade que vaya tan rápido, porque me dá rabia, como xa vimos tan tarde,
Verdade é que vaya tan acelerado, pero xa só me quedan dúas diapositivas. Unha é o papel da farmacia comunitaria. Mirad, en España hai máis de 22.000 farmacias en España, que son os estabelecimentos sanitarios máis asiduamente visitados. Somos cercanos, temos horarios amplios, aportamos proximidade e, sobre todo, nel hai farmacéuticos que son expertos do medicamento, que temos unha continua formación e que vamos a darvos a mellor atención posible en cada caso. A introducción de receta electrónica no sistema sanitario fai que cada vez vallades menos ao médico de cabeceira, presencialmente, pero, sin embargo, tedes que ir á farmacia comunitaria 2 ou 3 veces ao mes. E isto incluso veuse máis potenciado neste momento polo COVID. Entonces, neste momento, a farmacia comunitaria pode e é un gran referente a hora de proporcionar vos consello de saúde e facer unha revisión de vosa medicación. Podemos facer na farmacia comunitaria detección de patoloxías. Unha vez que están detectadas, por exemplo, eu estou facendo a detección de incontinencia urinaria, detección dun paciente hipertenso, dun paciente diabético, derivalo ao médico, é moi importante. Despois, no momento que o médico ve que é conveniente darlle un medicamento, facer seguimento da dosis, do paciente, de estar tomando ben, e facelo en conxunto con outros profesionales, co médico, coa enfermera, etc. Sempre un tratamento multidisciplinar do paciente. E podemos tamén facer revisión de vosa medicación, é dicir, tedes dúdas, mira, esta medicación sacaronme, bueno, pois non tomes, mira, deberías tomar así, deberías tomar este medicamento, evita automedicación, e sempre que uses automedicación o menor dosis, o menor tempo posible, e despois comentarvos un poquinho acerca de CEFAC. CEFAC, se sabedes que ven colaborando con vos, dunha maneira habitual. Por exemplo, temos o proxecto Conóceme, é dicir, dar a coñecer o medicamento a xóvenes nos institutos, que ao fin e ao cabo serán os usuarios do futuro de medicamentos. Temos un estudio que fixemos en farmacia comunitaria de enfermedade renal crónica que a mí me pareceu apasionante. Era unha persona que estaba facendo unha tesis doctoral e necesitaba datos de detección de pacientes con enfermedade renal crónica, se había que facer axuste de dosis, e non fixemos, consistía en propoñer aos pacientes que entraban na farmacia a detección, a toma dunha mostra, por exemplo, coller un pinchaciño de sangre, como con un glucómetro, aí determinar a creatina, determinar o filtrado glomerular e tamén ver a medicación que estaba tomando e, en función deso, ver se podía haber alguna interacción, se podía haber algún medicamento que estaba moi alto ou que habría que retirar e pasarlo despois ao médico de atención primaria. Mirade, en CEFAC tamén pastilleros, é dicir, os famosos SPDs, é dicir, estamos falando de medicación polimedicada, a veces se despista, podemos ofrecervos aos pastilleros, podemos ofrecervos asociar a toma de medicación con actos da vida cotidiana para non esquecervos. Dixemos antes que un dos tóxicos que pode ser causa de enfermedade renal crónica é o tabaco. En farmacia comunitaria, as farmacias CEFAC están capacitadas, van a ofrecer o servicio de cesación tabáquica, é dicir, axudar ao paciente a deixar de fumar. Temos tamén un curso sobre cálculo de risco cardiovascular, é dicir, eu estou capacitado para determinar o risco cardiovascular nun paciente e dar unha serie de pautas para revertir esa situación. E despois, algo moi importante, promover e facilitar a adherencia nos pacientes. Sabes que a adherencia é esa situación na que mide a como o comportamento do paciente se corresponde co que pautou co médico, tanto en medicación como en cambio de hábitos de vida saludable. Porque unha mellor adherencia significa unha mellor calidad de vida e unha disminución nos costes sociosanitarios. E xa para final, para terminar, isto é é quentiño. Pon a seguinte, por favor. Isto é algo que nos enviaron hoxe a CEFAC, que nos recordou Monse, porque eu esquecérame. Podes pasar a seguinte. Que CEFAC colaborando, outra vez máis, co paciente con enfermedade renal crónica. É dicir, vamos a facer todo este mes de marzo campañas de prevención e asesoramento a pacientes con litiase renal, con pedras no riñón. É dicir, o que queremos é mellorar a calidad de vida dos pacientes, dando información como de como tratar e previr e mellorar a calidad de vida dos pacientes con litiase renal. Porque sabedes, comentemos antes, que unha das causas de enfermedade renal crónica pode ser a litiase renal
los pacientes. Bueno, perdonad que vaya tan rápido, pero claro, la verdad que isto foi para mí moi atropellado e isto é un poquinho que quería decir, é dicir, que a farmacia comunitaria e SEFAC van da man e sempre que teñades necesidade nos estaremos aí para botar unha man aos pacientes con enfermedade. E nada máis pola miña banda, non sei se queredes comentar algo, algunha apreciación, algunha pregunta. Si, Javier, eu pedirche que respires, por favor. Que pasa? É que é unha putada porque eran 45 minutos de retraso, tal? Quería decirlo todo, entendo que iba moi rápido, pero non quería non perderme nada, non? Bueno, pero Dime. entendo que casi que podo falar por todo o mundo e que quero dicir, non pasa nada, son cousas que pasan e que, bueno, que a próxima vez esperemos que non pase e xa está. Sí, Vale. sí. Vale, hai algunha pregunta? Porque eu teño aquí varias, Sí, Sí, pues veña. mentres falabas e comentabas todo, víñaseme á cabeza tantas veces que teño escoitado especialmente as rapazas, non? Dicir, que pílula anticonceptiva usas? Preguntar e que che digan, Sí, sí, sí. uso a que usa a miña amiga ou incluso uso a que usa a miña nai, Sí, sí, que le vai moi ben. Sí. sin prescripción médica, non? Em, quería facer un breve inciso e que é como que a medicación, cando imos á farmacia, Sí, as bolsas da farmacia son opacas para que non se vexa o que levamos dentro. sí, sí. Habitualmente os farmacéuticos e as farmacéuticas tedes moito mimo con empaquetarnos todo e que non se vexa que o que levamos, porque ao final ten moito que ver coa nosa intimidade, coa nosa xestión propia da patoloxía ou do problema que teña cada un. Sí, E quería facer un fincapé con respecto aos medicamentos que teñen que son facilitadores da vascularización xenital, como pode ser Viagra, sí, Cialis e demais, sí. porque porque o mellor son medicamentos dos que falamos menos, incluso falamos, non poñemos esas dificultades en riba moitas veces do propio médico e ás veces ata se buscan outras vías de adquisición dese tipo de medicamentos, non? Sí. Eh, entón creo que é importante porque ten moito que ver con ese mimo que vos tedes a hora de guardar os medicamentos e que cando saíamos á rúa non se vexan, non? Sí, Eh, sí. e despois eu quería comentar unha cousa, e é que a automedicación creo que temos que ter cuidado que non ten nada que ver co autocuidado. É No, no. dicir, que ao final todos e todas temos medicacións en casa que o mellor tomamos nun momento determinado porque nos doe algo pero que as temos prescritas, non? E que Sí, forman parte do noso proceso de autocuidado, de coñecernos, de saber que o que debemos de tomar en cada situación, que non é o mesmo tirar de algo cando non está prescrito que tirar de algo cando está prescrito e o temos no noso botiquín, non? sí. Sí, o tema a veces ven cando tes un botiquín común e resulta que ti con problema de enfermedade renal crónica botas man dun medicamento de teu fillo, de tu irmán, que está pautado para ela e non para ti. Refírame precisamente a isto, non? É dicir, cando se comparten botiquíns hai que ter muchísimo cuidado, non tomar nada sin comentar yo antes ao médico ou farmacéutico, non? E sí, sí que é certo, hai medicamentos que sí, se están pautados para ti, en ese caso non hai problema ningún, non? E ti falabas estes produtos que aumentan, bueno, a vascularización, para o tratamento da disfunción eréctil, precisamente foi onte ou non onte que sale unha noticia de prensa dun medicamento natural que iba adulterado con estes produtos. É dicir, hai que ter muitísimo cuidado e precisamente aí as autoridades sanitarias están moi en riba. Era un medicamento que se vendía por internet, que en teoría era un medicamento natural para axudar a potenciar o vigor sexual, pero en realidad o que tiña un medicamento, tiña pues, o famoso Viagra, non? Un derivado, non? Entonces, a seguridade que tedes con que hai en farmacia comunitaria, na farmacia, porque todos estes medicamentos pasaron uns controis e tedes asegurado precisamente que non haxa isto, non? Eu digo, o decía sobre todo porque ese tipo de medicacións habitualmente deben de ser
Sí, prescritas por cardioloxía e as persoas con enfermidade renal pois habitualmente temos algunha cardiopatía sí, asociada, sí. non? Entón, bueno, e que ao final as afectacións a nivel erótico tamén están aí e que tampouco se poñen en riba da mesa e que costa. E despois tiña outra un par de preguntas máis. Como Esta falaches, unha parte que Monse quere Alfredo, perdoa. Sí, sí, é que ao fío desto que estabades falando, sí que me gustaría facer unha pequena observación, e que realmente a automedicación, se é responsable, como decíades, está ben feita, quero decir, pero ollo, unha pequeniña observación sobre o que decíades de o que comentaba Xavier, por exemplo, do botiquín, o que comentabas ti de que si o médico cho prescribeu, si que o podes tomar de forma segura, a pequena observación que quero facer é sempre tendo en conta que as túas patoloxías e estados de saúde son iguais que cando chas prescribiron. É ujú, dicir, a min hoxe prescríbeme un medicamento, teño, imagínate, somente diabetes, e é completamente compatible, e non só coa miña patoloxía, senón cos meus medicamentos. Pero de repente dentro de 2 anos sufro un infarto, sufro unha fractura e me están dando xa un antiinflamatorio, entonces sí que é verdade que cando cambia a situación basal do paciente, é dicir, cambia o estado do paciente tanto en enfermidades como en medicamentos, sí que é importante que esa nova automedicación sexa informada, é dicir, que sempre haxa un profesional sanitario, ben o médico de cabeceira, ben o farmacéutico detrás, para asegurarnos que nese momento e coas patoloxías ou cos medicamentos que está tomando ese paciente é perfectamente compatible, vale? Porque isto ocurre moito, reutilizar medicamentos, é dicir, a min, persoas xovens, só teño migrañas e teño pautado un medicamento para a migraña, en principio, podería tomalo sin ningún tipo de problema, por poñer un exemplo. Pero se aparece outra patoloxía ou de repente estou tomando outro medicamento ou hai algún cambio na miña saúde, realmente sí que aí teríamos que revisalo. Pero eu tamén son moi favorable a que eduquemos aos pacientes no sentido de que señan capaces de facer unha automedicación responsable, é dicir, un paciente competente que se chama agora, non? Se non me equivoco. Así que, bueno, entre todos eso sí que é importante que fomentemos e para eso estamos, para educar. Como decía antes Xavier, cando vos comentou do proxecto Conóceme, este que facíamos nos institutos, creo que é un proxecto que ten bastante sentido porque realmente nós non recibimos en ningún momento da nosa vida unha educación farmacolóxica. Educanos para todo, pero non para saber manexar os medicamentos. E realmente pensouse en facer este proxecto e empezar a facelo en adolescentes porque precisamente cando eles empezan a manexar os medicamentos, mentras tes un neno administracho un adulto sempre. Pero cando chegas á adolescencia, pois ven que tes un asma ou que tes unha dor de cabeza ou un dolor menstrual no caso das rapazas e cando xa empezan eles un pouco a manexar medicamentos. Entón, parecenos fundamental, porque realmente logo conseguiremos adultos responsables no sentido de que están informados e saben utilizar ben a súa medicación. E penso que isto é un punto, sobre todo de cara a previr a enfermedade renal crónica, sobre todo a que deriva do abuso de medicamentos, sobre todo dos AINES, que é un punto fundamental. Nos incidimos moito cando facemos as formacións, por exemplo, neste punto, porque parecenos que é moi importante. O sea, a prevención é realmente a base de todo para disminuir tamén a incidencia de enfermedades. Somente es eso, perdón que me estendín un pouco. non, creo que é moi interesante o que acabas de comentar. Ibas a comentar algo máis, Alfredo? Algunha pregunta máis ou comentaras? Sí, cando Sí, falabas, Javier, Sí? de Raúl, abriches o micro. sí, iba a preguntar eu, pero Pois sí, pregunta. bueno, antes de nada, disculpadme si escoitade o ruido de fondo, é que todo é mundial. Ya, Mira, Mm. a miña pregunta é, no hospital, cando vou, eu son diabético, cando vou ao endocrino, faime unha, pinchame no dedo para facerme unha glumina glucosilada. Na Ujú. farmacia dan iso tamén. sí. Eu, no meu caso, que de iso depende con a farmacia, eu si o teño. Eu si o teño, bueno, pues, unha proba que leva facerse 6 minutos Sí, e sí, dache os 6, minutos. 6 minutos. Me pincho no dedo e din o grado de glucosilada. Sí, Eu aparte, preguntei a Bertamináns, que eu son de Bertamináns,
Ali non a Sí. teño, por eso preguntaba si... Eu creo que unha nova que abriron sí que a ten, teño entendido que a ten. Precisamente ali traballa a miña filla nunha nova e ali teño, digo cho porque che queda máis cerca, non? Sí, que aparte ese aparto dache hemoglobina glicosilada, colesterol, triglicéridos, LDL, HDL, son moi completos, son moi cómodos, é dicir, en 6 minutos tes toda a fracción lipídica e a Claro, hemoglobina sí, glicosilada. porque como, a ver, eu como vou cada 6 meses, un ano ao Sí, endocrino, quería sabelo, porque aquí en diálisis o sitio de facer o que fan controles todos os meses, pero de hemoglobina non me fan. sí, pues sí, Entonces quería sabelo, porque claro, sabes que eso, oye, iba a decir atención primaria, pero en este momento, la situación de claro, pandemia que tenemos, hay pacientes que llevan casi un ano sin ir ao médico, porque fan todo por teléfono. Entonces, é a situación que é, pero pon vai de manifesto a nosa labor asistencial neste tempo, non? É dicir, o montón de cosas que podemos facer e despois, se detectamos, derivamos ao médico de atención primaria, de tal modo que sempre hai un feedback entre nós en favor da saúde do paciente, non? E esta podría ser unha das situacións. no, vale, gracias. Nada, a ti. Outra cousiña tamén, por exemplo, hai algunhas veces que na casa están de gastroenteritis e todo eso, e din, recurren á Fortaset, sin preguntarlle ao médico. Sería conveniente preguntarlle ao médico, tomalo? Eu preguntaría, mira, primeiro hai que ver un pouco a que se debe esa gastroenteritis. Pois mira, se é porque tomas antibióticos, por exemplo, pode ser debido ao antibiótico, entonces correxeríase cos probióticos, pero sobre todo hai que saber exactamente que número de posicións hai ao día, canto tempo levas con este tipo de problemas, pero eu comentaría ao médico, se fora unha gastroenteritis bacteriana, por exemplo, vírica, non interesaría cortar esa diarrea porque tío que estás facendo é eliminando toxinas. Entonces, Electrolitos tamén. perdón, ui, Mm. entonces, Digo que no caso de enfermedade renal sí que é moi importante tamén porque coa pérdida de líquidos perdense electrolitos e hai que ter en conta tamén, sí. Eu entonces estou con comentaría, Xavier, que tes que consultar sempre, claro, Sí, o sí, no, médico. no, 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 no. Sí. Vale, vale. Vale, En calqueira caso, os probióticos que che comentaba Xavier sempre son moi recomendables porque rexeneran un poquinho esa flora que temos intestinal, as bacterias beneficiosas que temos, que coas diarreas acaban todas feitas polvo e en número moi reducido, e repoblar, digamos, esa flora que xa é nosa, esas bacterias que son nosas e son as que nos protexen de infeccións, eso sempre é moi recomendable, sí. sí, vale, gracias. Muchas a gracias. ti. Boa pregunta. Oye, eu quero vos facer unha pequena reflexión pola miña banda. Ahora xa respiro, Ahora xa respiro. A verdade que para min, mira, a miña sensación de ter a xente esperando por min a min fastidia moitísimo. Claro, o feito de que non funciona, chegas aquí, non funciona, para min foi a situación de estrés, non? E quería vos facer unha apreciación o montón de cosas que aprendín preparando esta charla, non? É dicir, o montón de cosas que podemos facer de unha maneira conxunta. Eu creo que é moi importante a comunicación enfermo, farmacia comunitaria e a súa vez que a farmacia comunitaria faga tamén de ponte co médico de atención primaria, porque o que os comentaba antes, últimamente renovación de recetas por teléfono. Que che pasa? Bueno, chama por teléfono, consulta telefónica, entonces a veces necesitas ver a cara do paciente, que che exprese, que che conte, e iso podemos aportalo nos. Podemos aportar tempo, cercanía, horarios ampliados e os coñecementos que temos en farmacoloxía, non? E sobre todo eso, tamén necesitamos de vos, eso que cada vez que veñades, pois que nos expliquedes o que tedes, porque para nós é moi importante saber de que partimos, non? Teño unha enfermedade renal crónica e a partir de aí, o dame un produto a base de plantas medicinais, pero non me explicas nada, non, que tes para nos poder facer a mellor indicación posible. Eu, desde logo, que eu quedei encantado e quedei asombrado do montón de casos da prevalencia da enfermedade renal crónica nos seus distintos estadios que hai en España. É preocupante. Eu creo que non coñecemos que entendemos a farmacia e as oficinas de farmacia, Sí, que as entendemos como tendas que están na rúa que dispensan medicamentos e non como sociedade non somos coñecedores realmente
do que aporta a farmacia e do que se fai desde as farmacias, non? Sí. Ou do que se pode facer desde as farmacias. Mira, eu conto un caso. Mira, a min, bueno, un tema que me apasiona é o tema de incontinencia urinaria. A veces o médico de atención primaria, para empezar, xa non pode verte en moitos casos polo tema actual no que estamos. E aparte un tema de incontinencia urinaria que hai un tabú, tes pudor, tes vergoña. Entonces, eu coñezo moitos pacientes. Entonces, cando ves que un paciente se compra compresas de incontinencia urinaria cada vez máis, ou de maior absorción, ou ves incluso que se ven con infeccións de piel na zona genital, podes facer un montón de labor asistencia neste caso, a detección, oye, mira, non te preocupes que ven ao despacho e falamos nunha zona tranquila, oye, mira, isto é un proceso normal, pero non te resignes porque a incontinencia urinaria non é un proceso normal que tiñes que estar esclavizado por ela. Entonces, bueno, mira, que se parece, vou a derivar ao médico de atención primaria, falo con el, dime o que che dixo, entón podemos, entre os dous, facerche e mellorarche a calidad de vida, non? Son esos procesos que tamén, eu creo que tamén é que nos debemos dar a coñecer a población xeral o que estamos facendo, que non nos coñezan, como te dís, solo como tiendas de medicamentos, non? Somos moitísimo máis, é un proceso que vai a levar tempo, pero que pouco a pouco estamos intentando facer. E nese aspecto se está facendo unha labor moi importante. E eu pola cara que lle vixo a Monse parece que quere dicir algo, non? No. Estou encantada de escoitarte, sí. Non, penso o que diste, que temos que dar a conocer o traballo que facemos, pero penso tamén que vos, como pacientes, tendes que demandar este tipo de cousas. É dicir, antes cando interviño o Raúl, decía, pois que isto non vai en todas as farmacias. Se digas a preguntar, por exemplo, eu traballo moito a cesación tabáquica para axudar a xente a deixar de fumar. Tamén hai xente que me di, pero onde hai farmacias para facer isto? Fai uns meses que fun a un taller voso aquí en Ferrol, porque eu vivo en Narón, inda que era de outra cousa, que era de alimentación, acabamos falando, sacou un paciente o tema do tabaco, que a lle costaba moito, que o dos alimentos controlados non lle costaba tanto, pero que fumaba e non sabía e tal, e me preguntou a que farmacia pode ir e tal. Entonces, creo que por unha parte nós temos que formarnos, evidentemente, se fa que unha sociedade científica que o que facemos é formarnos constantemente, pero que tamén é importante que vos demandedes este tipo de servicios nas farmacias, que a xente que non esteña moito por esta labor que se poña as pilas, e ao final é un pouco cuestión de diferenciarse, sabes? Realmente penso que vos tamén tedes que tomar un papel moi activo en demandar este tipo de cousas, é dicir, nós non existiríamos se non tiveramos pacientes con necesidades. Entonces, como decía Xavier, informar desas necesidades e demandar servicios que para vos os facilitarían a vida, realmente, claro que sí, hai que meter caña, tamén a nós. Mirade unha cousa, a semana pasada ou anterior, non sei, foi a miña última consulta ca miña nefróloga, e suspendeume, antes que falabas das plantas e demais, suspendeume unha infusión de jengibre que tomaba habitualmente. Unha das cousas que tamén influe un montón na medicación é o pomelo. Sí. O pomelo e o hipérico, e erva de San Juan, prácticamente as persoas trasplantadas, se o trasplante vai ben, saímos casi que sin ningún tipo de restricción, máis alá de comer sin sal, facer exercicio físico e manter hábitos de vida saudables, pero é curioso como se nos fala sempre do pomelo e da erva de San Juan. Sí. E incluso que non abusemos de infusións. Vamos, que se imos tomar infusións, que tomemos un mentapolé, un té ou unha manzanilla. Pero que non vos metedes con cousas raras, non? Que non inventemos, sí. Sí. É curioso porque estuve vendo ahora as revisións en nefroloxía e un dos problemas que, bueno, que les vían era precisamente o problema de interacción, é dicir, comentaba un autor, eu teño controlado meus pacientes que a medicación que están tomando, tanto do médico de atención primaria como de outros especialistas. Perfecto. Pero o problema é que necesito saber o que está tomando o paciente por fora, é dicir, as plantas medicinais que me están dando problemas de interacción farmacolóxicas. Por iso é moi importante que cada vez que vayades, incluso cada vez que haya un cambio de medicación, porque pode ser un medicamento, unha planta medicinal, por exemplo, o ginkgo biloba, que non interaccione que a medicación actual, pero a mellor damos unha nova dentro de 6 meses e sí pode haber interaccións. E é moi importante, non costa nada, llamador apuntado,
e comentádelo co médico de atención primaria ou co especialista. E que cando se producen estas interaccións que tamén explicou antes Xavier, o que pode ocurrir é que un medicamento, e ocorre con o sensible tamén, Alfredo, realmente o do pomelo e isto verédelo en moitos medicamentos, porque o influir o interaccionar o que pode ocurrir é que aumenten e incrementen a concentración dese medicamento noso no organismo e entón se produce o que decía Xavier antes, os efectos tóxicos, é dicir, as interaccións normalmente o que fan é que, digamos, como que choca co medicamento, imagínate que tomas pomelo, choca con ese medicamento e ben pode facer que a dosis dese medicamento baixe, co cual vai ser inefectiva, ou que, polo contrario, se incremente. E o que vai ocurrir é o que nos explicaba antes Xavier, que produce efectos tóxicos. Por eso hai que manexar con moitísimo cuidado eso. E os sensibles sí que ten descrito tamén ese tipo de interaccións. Así que, bueno, por eso é importante o que comentábamos antes. Se se fai unha automedicación, facela de forma responsable, consultando sempre antes en función das patoloxías que un teña. É o que se chama curarse en saúde, non? Bueno, deixo-vos dúas preguntas máis no aire, e unha é, que pasa cando me olvido dunha medicación importante, como poden ser os inmunosupresores? Que pasa cando me olvido? É dicir, de repente un día non habitúa a pasar e, de repente un día olvideime, cando me din de conta, tomo a medicación ás 7 da tarde e son as 12 da noite. Mira, hai unha ese ruido, non? Sí. Mira, cada medicamento é un mundo, cada caso é un especial e cada paciente é un mundo, non? Pero como norma xeral, hai o que chaman a regla do 50%. É dicir, imagínate, un medicamento que tomas ás 12 da mañá e tens que tomar outro ás 4 da tarde. Vale. Si te olvidache ás 4 e despois ás 8. Vale. 12 da mañá, 4 da tarde, 8 da tarde. Entonces, se olvidache a toma das 4, vale, si pasa máis do 50% do tempo entre as 4 e as 8, é dicir, se estás, en vez das 6, estás ás 7, falta só unha hora para as 8, non o tomes. Pero se estás en menos tempo, a ver se me explico. Sí. É dicir, se están en menos de 50%, é dicir, son as, tiñas que tomalo ás 12, tiñas que tomalo ás 4 e son as 5. Tomo, porque só pasou un 25%. Se pasamos do 50%, como norma xeral, aunque cada fármaco é un mundo, non deberías tomalo, porque senón vas a acumularse ca seguinte toma, vale? Se tomas a das 7, a 7 tomas unha, despois das 8, imagínate, tomas a das 7, de repente a das 8, un pico moi alto. Entón non deberías tomalo como norma xeral, e despois cada medicamento é un mundo, vale? Nuria. Quedou vos claro? O do 50%? Sí. Nuria, abriste o micro antes, perdón. Sí, abrí el micro porque vi en el chat una pregunta y que también me interesa a mí, que es una persona trasplantada, por lo que preguntaba Alfredo del jengibre, si podemos cocinar con jengibre y cúrcuma en las comidas. A ver, no sería una infusión, sería un poco de cúrcuma y jengibre, si eso afectaría a la medicación. A lo mejor siendo menos cantidad, no sé. Pues ahí no sé qué, creo que la cúrcuma no recuerdo exactamente, porque el listado de plantas que interaccionan con medicamentos es inmenso. Pues, entonces recuerdo que la cúrcuma tenía algún efecto, o sea, se usa como antiinflamatorio y demás, como analgésico, pero tenía algún efecto, y no recuerdo si era el calcio, el fósforo, el potasio, no recuerdo exactamente. Entiendo que cuando es para mucha menor cantidad, pero bueno, yo lo preguntaría a un especialista. Pero claro, el tema es que tienes un poco que cuantificar. Yo entiendo que es muy poquita cantidad, no debería haber mucho problema, pero yo lo preguntaría al especialista. Es que además es difícil de cuantificar. Si lo echas en alimentos, es difícil realmente de cuantificar lo que echas, lo que te absorbe el cuerpo. Es decir, en una infusión es más fácil, pero... ¿Qué utiliza la cúrcuma todos los días, una vez a la semana? Es difícil de cuantificar. Claro. No es fácil.
Nuria, perdoa que apaguei o teu micro porque se escoitaba ruido de fondo. Eu preguntei isto especificamente na nefróloga a semana pasada e o que me indicaba era que, bueno, que se un día tomaba xenxibre, outra cousa que habitualmente Exactamente. todas as noites tes ensalada na que lle botas jengibre ou que habitualmente o teu arroz Comes sempre un leve zapo. cúrcuma, polo cal levas pois unha carga de cúrcuma, outra cousa que un día puntual de vez en cando Sí. se faga un uso deso porque non hai unha prohibición, pero sí que non un uso continuado. E que, sabes que pasa? Que sempre se asocia a planta medicinal como algo natural, e son naturales, pero non están exentas de acción farmacolóxica, e o que decía Monse, que pode aumentar a concentración, disminuíla, e hai que ter moito cuidado, vale? Eu estou preguntón hoxe, e así que deixo a última aí, miña, e isto é por unha neura persoal, Mira, antes participou Raúl é veciño meu, vivimos en Bertamiráns, ti tes unha filla que traballa nunha farmacia aquí, e eu teño a miña farmacia, Sí, sigue sendo a farmacia que estaba enfrente de onde vivía cando me trasplantei. E o comento polo feito da a min xenérame moita seguridade o feito de ter unha Claro. farmacia de referencia. sí. E quería que nos falarades un pouco deso, non? Que entendo que non é o mesmo que vos chegue un paciente novo que vos chegue un paciente que levades con el 15 anos ou 20 anos e que xa pois coñecedes tamén un pouco todo o historial, sobre todo cos pacientes crónicos, non? A importancia de ter unha farmacia de referencia ou se non é importante, non? Non Sí, sei. sí que é importante. É moi importante porque nós non temos historial de o historial que ten o médico, non temos acceso a él, non temos historial de enfermedades, pero sí que coñecemos o vosso historial farmacoterapéutico. E non só eso, porque ese historial farmacoterapéutico teno calquera farmacia de Galicia. Pero outra cosa distinta é que coñeces ao paciente. Mira, a veces suele pasar, hai familiares que poden ter diferentes médicos. Cuidador que ten diferente médico, pero moitas veces teñen a mesma farmacia. Entonces, esa farmacia fai un eixo vertebrador con respecto ao paciente, non? E eu entendo que é moi importante que teñades unha farmacia de referencia que vos coñeza, que sepa a vosa patoloxía e que vos poda, en cada caso, dar o consello máis adecuado. Desde logo, eu entendo perfectamente que teña esta farmacia porque é onde te sentes cómodo, onde te coñecen, e onde podes falar aparte con pleno conocimiento de causa por parte do farmacéutico, ese vínculo que se crea que é moi difícil romper. Eso, o que chamaban en Avatar o sajeiro, o vínculo, non? É moi importante. É moi, moi importante. Sí. A ver, para que se estableza unha boa comunicación, sí que é moi importante a parte da confianza. A partir de aí é fácil que dúas persoas, tanto nunha relación profesional como de amizade, que dúas persoas se entendan. Entonces, ese vínculo de confianza a mí me parece fundamental. E penso que é unha das ventaxas principales que temos na farmacia, porque vemos o paciente con moitísima frecuencia. E algo que me parece moi importante tamén é non só coñecer o seu paciente, sino que en moitos casos coñecemos o seu entorno. Pensade, por exemplo, en persoas que teñen pois enfermedades mentales, por poñer un exemplo. Realmente, ás veces a comunicación con ese paciente non nos aporta moita información porque non sempre é doada, pero sí que o coñecer o seu entorno nos facilita moitísimo. E tamén facilita que os cuidadores teñan a nosa axuda. É dicir, que é un pouco un 50-50 neste senso, sabes? Entonces, sí, eu entendo porque que sepas, Alfredo, que pola nosa parte tamén ese vínculo de confianza que temos cos nosos pacientes de sempre é super importante e facilítanos facer mellor o noso traballo. Obviamente, a forma na que nos actuamos cunha paciente que vemos por primeira vez non é igual, porque temos que facer moitísimas máis preguntas, pero que ese vínculo non solamente a nivel profesional, sino a nivel afectivo, creo que estarás de acordo, Xavier, tamén, para nós é super importante tamén. E tamén repercute, creo que de forma positiva, no noso traballo con vos. Eu aí teño que dicirvos unha cousa e agradecer a farmacia porque ese vínculo moitas veces na consulta médica non se establece aínda que haxa moitos anos de relación. En cambio,
En cambio, na farmacia sí que se dá. Sabes que pasa? Pero Que, penso que por eso, pola cercanía, porque nós sí, vémonos con moitísima máis frecuencia. E como di o refrán, o roce fai o cariño, non? Alfredo. claro, que está pasando, mira, o médico ten uns minutos para cada paciente. Si te alongas un pouco máis dese tempo, o médico está nervioso, está pendiente do seguinte paciente, que empeza a ter cola. Nós non temos ese problema. É dicir, nós damoslle a cada paciente o tempo que necesita. O sea, se non ven pola tarde, falamos. Cando un tema personal, oye, mira, que teño este problema, coño, tes hora de tempo? Non, pois mira, pola tarde falamos. Ven, a que hora? As 4:30, pois veña, quedamos. E entonces ese vínculo é moito máis fácil a nos crear, porque temos moito máis tempo, muitísimo máis tempo para facelo, non? Hola, Yo me aí, gustaría hacer Claro, una pregunta. Es que ahora estaba teniendo una reflexión brutal con el tema de las plantas y la medicación, porque nunca fui consciente de esta influencia realmente de las plantas y la medicación. Y claro, al no tener una enfermedad crónica, yo cuando estoy con la menstruación, claro, estaba pensando, ahora, joder, me medico muchísimo a mí misma, porque realmente yo, si me duelen los ovarios, tiro de paracetamol siempre. Entonces, claro, estaba teniendo esta reflexión ahora de pensar en plan que no me estoy automedicando y realmente ahora ser consciente de que sí me estoy automedicando todos los meses, realmente. sí. Como cuando no es una enfermedad crónica, al final, al no tener un seguimiento con el personal médico, ¿qué acciones realmente llevar aquí a cabo para no caer en esto? No sé si me estoy explicando bien. Y mira, yo lo que sí, haría, sí, sí. no sé si recuerdas que comentaba antes que cuando en un principio, por ejemplo, dolores leves a moderados, paracetamol 650, Mm. ibuprofeno 400, porque la mayor parte de los casos tiene la misma eficacia, pero con muchos menos efectos secundarios. Entonces, si con la medicación que estás tomando no consigues una respuesta adecuada, yo te diría que hables con el médico de atención primaria, con la matrona, porque a lo mejor necesitas una medicación distinta, otro tratamiento más adecuado, ¿no? Digamos, supongo que tú estarás con a lo mejor paracetamol, a lo mejor ibuprofeno, y hay otras alternativas que a lo mejor te pueden ofrecer ellos que en realidad te van a ser más adecuadas, ¿no? Entonces, si con eso no te Claro, es que llegas, yo justo en esos momentos mezclo o hacerme infusiones de igual de hierba luisa, melisa y meterme paracetamol si me duele mucho. Entonces, claro, estoy siempre con ese combo. sí, sí, sabes que a veces son tratamientos muy cortos, pero no es lo más adecuado. No sé si alguien va a decir, Monse. Yo te diría, María, de todos modos, que aunque son tratamientos breves, eres una persona joven, supuestamente sana, sin otras patologías. Para mí algo que es bastante seguro es que haya siempre un profesional detrás. Es decir, que si tú todos los meses tienes que recurrir X días a tomarte tus antiinflamatorios, que tu médico de cabecera tenga constancia, incluso te lo puede prescribir, porque eso, si aparece reflejado en tu historia clínica, si tú tienes que hacer un ingreso, si a ti te aparece un problema hepático, si a ti te aparece un problema renal, lo que sea, hay algo ahí que lo respalde. Es decir, ya por lo menos es un hilo del que tirar o en el que apoyarse, ¿sabes? O si no, en la historia clínica que nosotros tengamos del paciente en la farmacia, en la que nosotros nos hagamos, por lo menos saber que tú mañana debutas con algo o tú vas a venir a buscar, imagínate, pues otro medicamento y nosotros sabemos que tú eres usuaria, consumidora, aunque sea de forma esporádica, pero de alguna manera continuada cada mes, pues de paracetamol y ibuprofeno. Entonces, a la hora de prescribirte otra cosa, un producto de indicación, imagínate, pues para una diarrea, para una picadura, para que me duele el cuello, que me duele la espalda, lo que sea, el saber eso, el que tu profesional sanitario de referencia, bien sea el médico de cabecera o bien sea el farmacéutico, sepa eso, ya es algo muy responsable, ¿sabes? Quiero decir, que va a favorecer que tus tratamientos posteriores o que si aparece un nuevo problema de salud sean mejor tratados, porque vamos a tener en cuenta eso. Y si no se nos puede escapar, o sea, nosotros normalmente sí que hacemos muchas preguntas en la farmacia, no en todos los sitios, he de reconocer, pero sí que es bueno que tú también informes, ¿sabes? Es decir, que bien si tú lo haces, o sea, si adquieres el medicamento sin receta, que tu farmacéutico de cabecera lo sepa, y si lo haces a través del médico de atención primaria, pues que eso esté reflejado también en tu historia de receta electrónica, ¿sabes? Porque es mucho más seguro para ti. A la hora de prescribirte, nosotros sabemos que hay este problema puntual cada mes y que tú utilizas estos medicamentos cada mes, con lo cual,
Si te vamos a dar algo para otra cosa, por ejemplo, o a ti te aparece un síntoma nuevo, lo primero que tenemos que cuestionarnos es, ¿puede estar provocado por ese medicamento o le voy a dar otro medicamento para otro problema de salud? Tengo que tener en cuenta que toma esto puntualmente. Al menos preguntarte si estás con la regla esos días y si esos días vas a necesitar tomarlo. Para evitar, pues esto que hablábamos antes de interacciones o duplicidades, es decir, que te estemos dando un ibuprofeno para una cosa y tú ya lo estés tomando para otra cosa, que a veces se llaman de forma diferente y pueden provocar un exceso de dosis, ¿sabes? Entonces, simplemente informar sería lo más seguro para ti en este caso. Y luego, pues hacerte tu analítica anual para ver si tu función renal, hepática y todo esto están bien, ¿sabes? Entonces, eso es pues hacer una automedicación de forma responsable e informada. Vale, gracias. Bueno, Javier, Monse, ese FAC, No faría. evidentemente hai que darlle as gracias a Inés tamén. Sí, Por supuesto, sin ela non faríamos nada. sí. Sen dúbida. Bueno, creo que é moi rico pechar a semana do Día Mundial do Ril con un encontro como este, non? Que aparte de calidade, creo que nos ofrece calidez tamén, que é tan importante, non? Creo que conxugar esas dúas cousas, a calidade e a calidez, que tanto nos falta esa parte de calidez, así que agradecervos as dúas cousas, non? A calidade da exposición e a calidez da mesma. E se queredes con isto pechamos a semana do Día Mundial do Ril e a semana en xeral. Gracias Moitas pola nosa gracias, parte Xavier, moitas tamén gracias. Para mí, por estar con... creo que falo no nome dos dous, un placer colaborar con vos. Porque a verdade, eu personalmente aprendí un montón e creo que é un tema moi, moi interesante. E temos moitísimo que facer de farmacia comunitaria con vos.